Tranquilos, que ahora funciona. E conte, estuvemos na Ribeira Sacra, cantaba o sol, o viño ten os seus grados. Houve que cantar algo, pero eu penso que se vai entender o que vou decir. Hai unos cuantos, bueno, hai un que presume de non sei que, que sei que dice él, vino aí nos chistos do Carraboixo, que lo que máis le preocupa é Cataluña. E o Carraboixo dicía, pois a min ache Galicia. E contestáballe, non acaba aí. Non acaba aí. Non acaba aí porque o outro dicía, tú sempre fuche un pouco raro. Eu son, bueno, un pouco da generación anterior dos 30 anos. Pero son dos que nacín polas montañas de Galicia e o goberno que había xa daquelas non sabía dar de comer aos seus fillos. E tuve que ir a ganar os primeiros pesos a Cataluña. A Cataluña. Sabedes que son mestre. Tocoume dar, no segundo mes que estuven ali, fun a Montgat. E había pequenos de 4 anos que olle tiña que cantar unhas cancións. Como xa iba sabido do problema nacionalista, pois aprendi unha canción catalán que aprende calquera. E vou explicar, o problema non é Cataluña, sabéis? O problema é que eu xa lle cantaba daquelas aos pequenos catalás. Albí, Bedal Raín, onte na Ribeira Sacra estuvemoslo falando, o viño ven do racimo. E al Raín don ve, pois ve da la terra. Entón contestaban os rapaces, a ver se botamos unha mau. Tarrem, tarrim, tarran, visca la terra, visca la terra. Tarrem, tarrim, tarran, visca la terra que nos dona el mam. Viva a terra que nos dá de comer. E depois seguía... Parai. Solo teño 2 minutos. Parai. Aplaudiu. Ao final aplaudimos todos, ó. Despois contaba que de la terra pasa la boca. Cantabase golén, golín, golán, visca la gola, visca la boca. De la gola pasa... De la boca, estou mal liando xa. Pasa la gola. Golén, golín, golán. De la gola pasa a la pancha. E ao final, como era unha cousa pedagóxica, repetíase. E de la pancha... pasa la terra e volvían cantar tarren, tarrim, tarran visca la terra tarren, tarrim, tarran visca la terra que nos dona el man. Eso é o que lle preocupa ao señor Feijó, que os catalás digan visca la terra que nos dá de comer. Pero non preocupan os catalás, o que máis lle preocupa, e sabes, en esta campaña é que os galegos non falemos do que nos preocupa a nós, que falemos do Pokémon, que falemos de los políticos son todos iguales, todos son uns ladrones, todos con yates en... Eso é o que lle preocupa, que non falemos do problema. E o problema é que en Galicia hai un nacionalismo que está aquí, é o nacionalismo que existe. Sí, sí, miraino ben, porque a min estrellas pregúntanme en todos os lados, el bloque está perdido, como que perdido? Non hai silla pa tanta xente, mirai pa aquí, todos de pé, acordaido. Ese é o problema. E os nacionalistas, que queremos? Algo tan raro, tan raro, tan raro, como defender a terra na que nacemos. Mira que raro eso. Eso é o que defendemos nós. E eso é o que lle preocupa a eles. E digo-vos que o BNG sabe que atravesamos momentos moi difíciles. A crise non é culpa nosa, Me parece que os bancos teñen algo que ver. Nós non. E hai alguén que goberna por bancos. Nós non gobernamos por bancos. O BNG goberna pa xente, porque estamos aquí. Temos...
por favor, non aplaudáis, senón non dou acabado. Temos unha ferramenta que se chama BNG. E o BNG dice nestas eleccións que para que non siga marchando ninguén máis, temos que poñer o país a producir. E pódese poñer o país a producir, porque Galicia ten un sector agrario extraordinario para dar alimentos de primeira calidade, tanto sexa da carne como sexa do leite, para madeiras nobles extraordinarias, para aproveitar o mineral que temos. Sí, somos primeiros en produción de lousa do mundo, primeiros de granito, primeiros do mundo. Temos recursos, o que pasa que non nos deixan explotalos, pero temos que poñer a producir o país. Temos que industrializar o noso país. Temos o sector naval, que foi punteiro no mundo e pode volver a selo cun goberno que sea digno. Temos que industrializar o país. Chámanos raros. Eu estuve outro día en Alcoa, aí está o compañeiro que trae a estrela no peito, a de cinco puntas. Porque fun ali, porque claro, como dicen que nós falamos algo que a xente non entende, preguntei os de Alcoa si querían, ou si es parecía a eles que era unha cousa moi rara, pedir que xa que nós producimos electricidade, que haxa unha tarefa, perdón, un precio galego para electricidade. Os 2000 que estaban ali estaban todos de acordo. E pódese industrializar o país. E para ir rematando, o país, dícenos cando nos entrevistan, porque as entrevistas que nos fan a nós sempre son para animarnos, sabéis? Dicen, pero es que non hai dinero. Dicen, oi, se non lle roubaran o diñeiro dos centos de miles de galegos que votan PP, por cierto, muchos, se non o roubaran, sería moi fácil. Eu asegurovos que se o BNG ten o peso suficiente, procuraremos ter a ferramenta económica que se chama Banca Pública Galega. É posible. Este país pode producir. Ahora é cando había que botar un viño, pero o control antidoping non me deixa. Si algún momento da campaña, calquera dos que estamos aquí, se nos baixa un pouco a moral, pensade no día de hoxe, que mentira todo o que dicen por aí, e pensade, como pensou aquel gaiteiro que está ali sentado, que hai máis, que debaixo de cada galego, inda que non nos voten, hai un galego, hai unha galega, e se non sabemos falarlle ao corazón, pode cambiar algo día 21. E para despedirme, vou a decir aquilo que decía: no lusco fusco pasa un gaiteiro, non sei si de mar ou de vento, cante chorón de ben, con laios no ron, con trinos no punteiro. E acababa así: leva terra con il, sen il sabelo. Falemos yo noso povo, ainda que el no sepa. ¡Viva o BNG!